La verdad es que eu lamento profundamente non só que o conselleiro descoñezca a normativa laboral e incluso a lei concursal, sino que tamén a portavoz do Partido Popular, porque vir aquí a decir que exixirlle ao administrador concursal que pague, porque ele é responsable dos pagos e garantiza cobrar, é unha barbaridade. Vostede sabe que desde que se declara o concurso hasta que se saca o informe concursal que fai unha valoración das débedas, non se paga nada máis que aqueles créditos que venden, vencen por estricto orden de vencemento das datas, non pola súa cualificación. E que despois no informe se cualifican os créditos prioritarios, contra la masa, privilexiados. E é precisamente o crédito salarial un dos que sempre sai perxudicado, porque solamente se recoñece como privilexiado as indemnizacións e os 30 días anteriores á declaración do concurso. Por tanto, aí hai unha normativa laboral do Partido Popular lesiva cos traballadores. Pero, dende logo, que eu non podo asumir é que vostedes me digan que fan todo o posible, porque a realidade é que estes feitos xa se coñecían. Levamos 2 anos coñecendo que hai impagos, que hai vulneración de dereitos fundamentais, vulneración de dereitos sindicais, e a Xunta mirando cara a outro lado. Solamente cando estalla, e sobre todo, cando as compañeiras se movilizan e declaran unha folga que xenera problemas nos servicios públicos, é cando se actúa. Na, mentre estuveron traballando sin cobrar, a vostedes lles deu absolutamente igual. Solamente cando paralizan o seu traballo, porque é imposible ir a traballar todos os días sin cobrar, é cando a Xunta empeza a actuar. Pero, sobre todo, aquí hai unha realidade, e é que nos pliegos, nas cláusulas de contratos da Xunta de Galicia, poderían incluirse cláusulas sociais que, por exemplo, impidan que unha empresa con historial delictivo no respecto do dereito dos traballadores non poida acceder a un contrato público, ou unha empresa que acumula impagos aos seus traballadores tampouco poda acudir a un contrato público. Eso é o que vostedes tiñan que facer. É máis, eso é o que se ten debatido nesta Cámara en algunha ocasión e vostedes dixeron que non. Non fai moito tempo que nesta mesma Cámara se debatiu unha proposta para que se incluísen esas cláusulas e vostedes sempre dicen que non. Por qué? Porque vostedes queren a lei da selva no laboral e que cada traballador se defenda individualmente e non exista unha defensa colectiva ou un goberno que vele polos intereses da clase traballadora e dos seus, digamos, afectados. Por lo tanto, eu creo que se perdeu a batalla para que vostedes entendan que as traballadoras non poden seguir traballando sin cobrar. E me parece que a única fórmula para que entendesen o que significa esta situación é que a semana que ven cada un de nós tuvera que ir a limpar un centro público con elas e ver o que significa limpar un centro público sin cobrar un peso a fin da semana. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Sobre a emenda, acepta.